Avanza o proxecto do Parque Empresarial de Porto do Son. O Concello contará coa colaboración da Consellería de Industria e da Fundación Ría para facelo realidade. Unha das iniciativas polas que hai unha gran aposta por parte do Goberno local de Porto do Son é o polígono industrial. O alcalde da localidade, Luís Oujo, apunta que se está a traballar para que este proxecto sexa unha realidade antes de rematar esta legislatura. Estamos bastante avanzado, ainda tuvemos unha reunión ca Conselleira de Industria, que estuvo o ingeniero que nos está levando o proxecto, e estamos en colaboración tamén ca Fundación Ría, de Chiperfield, donde colabora tamén a Fundación Marta Ortega. E tamén está o Colegio Oficial de Arquitectos de OCOAC. Aí queremos facer un parque empresarial singular aquí en Porto do Son. Queremos ser capaces de poñer os terrenos a un precio asequible para o que é o tipo de empresas que temos en Porto do Son. Apunta que a Fundación Ría fará o pliego técnico para facer despois un concurso de ideas. Para ser capaces de aproveitar como é o terreno e integralo en ese terreno sin ter que facer uns grandes desmontes e unhas esplanadas, e non queremos facer un parque empresarial duro, non? Simplemente unha esplanada e naves e nada, integralo no territorio. Aí están traballando eles e tamén xa levamos bastante avanzado. A reunión que tuvemos outro día ca conselleira, pois foi unha reunión moi productiva porque salimos moi contentos, porque ademais gustoulle moito a idea que tiñamos nós e ademais que queren participar tanto técnicamente como económicamente, e vamos, que tamén eu quero intentar, a ver se somos capaces, que en esta legislatura, se o Parque Empresarial de Porto do Son, pois sexa unha realidade. Oujo sinala que farán o plan especial por todo o ámbito e dese documento sairá a superficie que se porá a disposición. Más que nada ben polo número e polas solicitudes que temos de reserva de suelo, que andamos polos 80.000, 90.000 metros cuadrados. Tampouco queremos facer un parque empresarial e que este vacío. Entonces, bueno, esa é a demanda que temos de 80.000 e é o que vamos a desarrollar. Temos a ventaxa de que o abastecimento de agua, o saneamiento, pois témolo moi cerquiña, porque pasa cerca do que une o núcleo urbano de Portosín co núcleo urbano de Porto do Son, aí pasan os colectores, temos moi cerquiña a depuradora que está en Loreto. Faltaría a cometida eléctrica, cuestión na que está a traballar agora mesmo o técnico municipal. Vamos a ser capaces de facer un parque empresarial pois integrado no territorio, que vai a prestar moi bo servicio e vamos, creo, polos datos que eu teño e os números que teño, que vamos a ser capaces de poñerlle os terrenos a un precio pois apetecible e non prohibitivo de cara a que un empresario quere instalarse no Parque Empresarial de Porto do Son. Porque, claro, o que nos digo os empresarios, non só é comprar o terreo, sino despois temos que construir. E, claro, faz os teus números e se ves que é un proxecto inviable, pois, mira, non apostas polo Parque Empresarial, non? O alcalde sonense sostén que se trata dun proxecto necesario porque ten constancia de que hai empresas que queren crecer e asentarse na localidade. Temos moitos usuarios do mundo do mar, como son os armadores que queren ter ali unha nave para redes, queremos poñer ali estas carpinterías, temos de talleres mecánicos, que están nun baixo dun garaje que non teña máis espacio e por eso é necesario o parque empresarial. Entón vai tamén dando os seus avances e che digo, vamos a traballar. E así está a Arquitecta Municipal e tamén en colaboración con Fundación Ría e tamén a Consellería de Industria para ser capaces de ver se en esta legislatura somos capaces de telo, ou polo menos moi avanzado. Para que deixe de ser unha promesa formulada no 2011 e se converta en realidade o antes posible.